those same old storylines. I thought I knew it all. Came back to hit me hard. Too many tears for that. Too many years of that. This is it. This is love. We can stand. We can fall. Gonna go for it all. And I choose to stand tall. Can you feel it? Can you feel it? My sensation. Can you feel it? Can you feel it? My sensation. Can you feel it? Can you feel it? My sensation. Can you feel it? I'm calling all you party people. Come on, get up and dig that funk I have for you. I have a funky sensation that is better than a nation. Get up, clap your hands and feel the groove. You see, people like me need people like you to come together and enjoy the funky beat. Take your time, relax your mind. Come on, and be my funky sensation. Know it? Yeah, yeah, I see you creeping out there on the dance floor. I want you to put your hands together like that. Come on. Yeah, you feel it. That's when you gotta ooze it in. Yeah, there you go. Just move your left leg. That's it. Move your left leg. Yeah, with the beat. Come on. Throw your right hand in the air. That's it. Lean left, lean right, lean front, lean back. Come on. You gotta ride it, baby. It's just a funky sensation.
she's coming. Don't look up, I've got to do this, I've got to do it right. I've got to do it right. She's glistening like a freshman to quarter. She's the squash in my water. She's so posh, man, I caught her. Man, she's like a dream. Salted caramel ice cream. I'll stand up on the cloud and shout out loud, you're the one for me. With your love by my side, the world will be mine, you're the one for me. I'll stand up on the cloud and shout out loud, you're the one for me. With your love by my side, the world will be mine, you're the one for me. You're the one. Bueno. Que tal? Boas noites, como estades? Benvidos a unha noite máis aquí aos últimos de Filipinas. Hoxe aquí en Noia, en directo. Pois a verdade é que dixemos, joder, vamos ir tomar o sol a Noia. E viñamos aquí. Bota aí. E moi ben, e polo carallo había sol, a verdade é que moi ben, o sea, na Coruña 75 grados, aquí 19. O que tomamos foi moito polo gu. Pa un día que tal, que, joder, o tempazo cae en Noia, vou sacar isto porque igual son Pedro Brandariz, que tal? Moi ben, moi ben. Boas noites. Oh, que gusto, Ben, pois aquí estamos en directo, tanto en Noia, porque en Noia ben o vedes que estamos en directo, e tamén estamos no Facebook en directo. Creo que estamos en directo no Facebook, non... Sí, tedes que perdoar que a min doime un pouco a cabeza e teño un pouco de fiebre, pero vou non facer igual o programa, vale? Acabamos de facer aí unha proba rápida como nada, pero todo ben, perfecto. Sí. O sea que a manía de acercarme así para todo. Pero estes micros son maravillosos, mira, faise pequeniño e faise grande. Que recuerdos? Sí. Bueno, sí, é verdad que díxome Moncho que tiña retrátil o teu, se agarras aí abaixo. Moi ben. Pois de verdad que é un gran honor para nós este programa que é o programa 14 dos últimos de Filipinas, que empezamos a facelo cando todo o mundo facía programas online. Sí. Nós decidimos facelo cando todo o mundo remataba de facelos. E nos É que comezamos. hasta ese estábamos ocupados porque realmente invertíamos o tempo en ver eses programas que facía todo Dios a través de Instagram e dixemos que unha vez que acabaron dixemos, ora é o noso momento. É o noso momento. Como podes ver, está na mesa Federico Pérez. Forte aplauso para Federico Pérez. Impresionante, un home. Mellor así con gorra igual non me conocía. A mellor non te conocen, pero así sin eso ahora sí. Ahora sí. Actor de grandes películas como
E outras moitas. E a outra que era o de... E a serie aquela na que... Buah, a min esa... E a outra serie na que estabas que tiña o fillo que era... Bueno, esa a min, esa a min... A de que o chaval era tonto perdido. O actor, O... A min esa... Esa aí estiveche moi ben. E a película na que... Nesta na que... Ai, a película como era? Na que... Buah... Pero ollo, cantos dos que estades aquí podes dicir que salí na Casa de Papel? Ningún, Fede sí. Forte aplauso para Fede e a Casa de Papel. Sí, señor, aí na Casa de Papel salvando España, me cago en tal. Tiñas que ver a miña nai vendo o capítulo. Entrou así a gana de mexar, foi ao baño e cando volveu dixo, meu pai, ya salió. Non lle podo dar para atrás, no, que non sei. Pero ti, na Casa de Papel, cando foches facer o casting, sí, ti pesabas outra cousa, non? Porque ali ibas apretaduco. Ou para ser militar así de fuerzas especiales fai falta ir apretado. Sí, tens que tragar moito aire e moita pirola, sabes? Para ser militar. Para ser militar, así. Perdón, que o mellor público do Liceo non sabe, pirola é pene. Iba apretado, verdad? Ibas. Porque igual estabas vendo en 7 tercios ou... Claro, eu vía como ainda tiña a tele de tubo. E... Bueno, o que tuvo retuvo. No, porque a mí dame pena tirar a sevillana que lle teño posta arriba. Baja el micro que te voy a dar una hostia. Así lle dixeron a Juan Carlos. E dixo, el pocán non te calla. O bacas el micro te pega una hostia. Ben, fuerte aplauso tamén para Marcos Pereiro que está aquí na mesa con nós esta noite. Gracias, de verdad, Marcos Pereiro. Moitísimas gracias, é un aplauso sin merecelo, a verdad que... Espontáneo do público lle sai de dentro este aplauso para ti, Marcos. Un home que fixo moitísimas cousas, o coñeceredes moito porque fixo traballos para a Universidade Bioquímica sobre o desenvolvemento da células madre. Sí, e de feito vai ser pai. Exactamente. Por lo tanto, fuerte aplauso para Marcos Pereiro. Gracias. Moitísimas gracias. Que pediron aí? Quen pediu aí unha infusión? Pero pedides infusións tamén. Gran actor tamén, estás moi ben en Mar Adentro. Bueno, a verdade que estou... Aí a verdade que estou fantástico, Pero en Mar Adentro sin vergüenza sales ti, Pasa que non se conoce. Está moi ben Mar Adentro cando che di o médico, sobre todo, hai que andar, Ramón, hai que andar. E aí hai que ir rindo. E dixo el... No, aí a verdade que fixo no fantástico, a verdade aí... Pasa que, bueno, pero ti tamén sales en Mar Adentro. Aí fajo de ambulanciero, jodiño papel a Carlos Blanco, eso non... Que me estás contando? Eso non se sabe. Hostia. De feito, desde aquela non me trata igual. Qué maravilla. E esta noite está con nós Pedro Brandariz. Fuerte aplauso para Pedro Brandariz. Bueno, Pedro que estás facendo ahora unha película que, bueno, é fantástica, é unha película... A miña primeira película. A túa primeira película e... Moito melloraches que a pandemia, Pedro. Pedro, estás moitísimo mellor, Sí. Eso sí, a barriga de siempre. Levántate, por favor. Levántate, Pedro. Levántate. Bueno. Pega de siempre. Bueno, qué maravilla, Pedro. Que é verdad. E iso que é de churrasco de ternera ou é solamente de porco eso? No, na miña casa di que ou gases ou nervios. Gases ou nervios. Moi bien. Vou apuntar aquí, ou gases ou nervios. Ou gases ou nervios. Sempre son gases, para xente maior sempre son gases. Miña abuela sempre dicía, son gases. Mamá, é unha motosierra, é unha man fora. Son gases. Bueno. Non era nada, ele levaba un ollo na man. Son gases, decía moito tamén Goebbels. Non sei se temos unha foto da rodaxe de Pedro. De Pedro, creo que andaba por aí. Sí, aí está. Pedro non puido vir porque hoxe a verdade que tiñan as escenas de Rierco e foise lle dar máis, porque sei que tiña un especialista para darlle o tortazo, non? E entonces, bueno, pois o especialista dixo, e Pedro dixo, a mí nada de especialidades, a mí dame de verdad. E foiselle un pouco dar máis, nunca mellor dito, e aí está fantástico. Aí está fantástico, foise llaman cas filloas tamén. Cas filloas. Ca mermelada, que ten algo da mermelada. Si, ten un punto de mermelada. Sí, no, a verdad que é unha sangre así un pouco... Es breijar a la gallega.
Entón, sabes, cando pinta a cara así con a bandeira do Deportivo, pois este digo, píntame a mí. Bota un Pois- pouco de sangre do porco e chega ben. Vamos falar de Pedro Brandariz, porque Pedro Brandariz está grabando unha película. Bueno, ela é Uxía, perdón. Ela é que non Uxía. é Uxía, que non Uxía apresentamos. García. Un aplauso para Uxía. Aplauso. Que Gracias. tivo a ben de dicir, veña, se non pode ir Pedro, vou sustituo eu. De pelo andamos máis ou menos igual, de barriga tamén. No, ten bastante menos que ti. Sí, a verdad que... E nada, está grabando unha película e rematan mañán e como, bueno, isto se non nos sabedes contamos vosas películas, eso é un cristo. Facer unha película, as escenas sempre se caen é que non é que caen por un precipicio, é que a mellor iban a facer hoxe e di, la hacemos mañana acabamos, e así durante un mes, pois chega o último día que dache media película por facer. Claro, E entonces... Perdón, Marcos, que está moi... Aquí está a portada da película Sí. que sacamos no programa. Sí, mi primeira película. Mi primeira vez. E aí están, facendo, hoxe tocaban todas as escenas de sexo e entonces como Pedro chamou, dixo, non podo máis. Porque claro, eran todas as da película e... De feito, a cara de antes era polo marido da vaca. Ibas a chamar a peli Atrás ou non ve lavar. Non se va a entender mucho en Murcia. Pon mi primeira vez, xa verás. De todas formas, é un western crepuscular, como podes ver. É un western. É moi bonita, O moi final bonita. morren casi todos e, bueno, pero está moi ben, podedela ver. E está moi guai, É unha película que nos contou Pedro e... Bueno, a verdad que non queremos desvelar o final, non queremos pero facer... bueno, morren todos, tampouco pasa nada, se pode Exacto. contar, isto non... A ver, é unha película de É vaqueros, unha película de vaqueros, coño, tampouco, e nesta morre incluso todo, Dios, o sheriff, morre o indio, morre o enterrador, Morren todos. todo. É como un amigo meu que dixo, vou ver Titanic, pero non me fagas spoiler. Non me cuentes el final, si verdad. Non me lo cuentes. Ui, perdón. Bueno, é que eu sou dos spoilers, ahora que o dis, sabedes o que son spoilers, non? Spoiler, Que é que dicir cousas que pasan na película. Coño, Hombre, el viento que se llevó, podencho contar, no? Si non a viches hasta ahora non a vas volver ver, o sea, non Claro. non a vas ver. la matanza de Texas non é romántica. Claro. ni Cousas es en así. Texas. Faste unha idea xa. Sí, faste unha pequena idea. Bueno, pois entón, o programa hoxe, o que queríamos facer con público, un pouco que facemos durante o programa na rede, non sei, que levanten a man os que nos Oye, por viron favor, algunha antes vez. de nada, un aplauso para Osvaldo Digón. É verdad, Creo que nos falta. é verdad, estaba aí, está cagorra, está falando. Que é polo que viñestes todos, que pensabas que iba a facer un monólogo, pero hostias, vai ser así toda a noite. Non, os catro dicindo É alcohol, é alcohol. el alcohol non se tira, Hai xente na cárcel en Teixeiro emborrachándose co eso. Pues entonces, é verdad, isto pa Home, Como un chupito de... e bota yo así por riba. Dicíamos é alguén que nos viu durante o confinamento, despois dos programas que fixemos na rede, que levanten a man, por favor, se son tan amables. Un, dous, Tres, catro, tres. cinco. son 5 persoas. Están todas, as que nos seguían, No. están aquí. Están aquí. Hai demais, que nos seguían 4 na máis, Hai aquí xa hai demais, 5. Pero aquí xa hai 5, bueno, pero Ali a claro. mesa, un forte aplauso para os nosos seguidores, ali naquela mesa de ali. Gracias, E eles naquela catro. de ali tamén. Grazas. Moi ben. Bueno, Bueno. pois supoño que xa os que o vistes Por que, xa... por que nos víades exactamente? Porque era o que había o jueves a noite. Claro. Non había O Land Rover e tal. o acabar Land Rover. Claro, Land Rover, aparte había dous imbéciles en Instagram, patrocinados por Estrella e por... Bueno, Quen? O outro e máis a outra. Sí, non vamos a decir nombres porque... Pero bueno... no, dixemos Estrella Galicia, pero esos nombres Xa non está. vamos a Esos nombres non nos vamos a decir. A nos non nos patrocina ni Dios. Pero bueno, tamén para que te Tampouco patrocine non- Viña non- Costeira non necesitamos. é mellor estar quieto, Claro, Yo imagínate pensaría que nos patrocinara ni Dios. Ni Dios. Colchones ni Dios. Aquí non duerme ni Dios. Pero entonces é un programa un pouco alocado, un programa un pouco no que temos cada unha a súa sección e imos traballando un pouco pois sobre eses temas dos que nos gusta falar durante esa semana, non? Vindes todos co librete ou sin nada. Sí. No, pero... Non, pero non teño nada apuntado, para No, engañar. pero eu teño cousas O meu que me de... están chegando é multas ao móvil.
Eu veño da Sí, Coruña, porque- veño ao Dios ás 9:15 estaba na Coruña. E agora estou aquí, bueno, DGT de tocar los huevos y venga, que voy a... Vale. E entón cada semana facíamos unha sección, cada un de nós. E podíamos, que vos parece se empezamos cada un pouco facendo a base do programa do que íbamos facendo, Sí. participando con vos, a que vos temos e nunca tivemos tanta xente Se véndonos. aproveitar que estades aquí, non? E imos facer esas seccións, non? Parece vos? Parecenos moi Pois, ben. comezo por exemplo, pois non sei, alguén quere comezar ou comezamos pola orden que íbamos dicindo. Vale, pois eu buscaba vídeos, facía xogos con eses vídeos. Entonces un vídeo que imos poñer agora, a ver se xogamos todos, é un vídeo, a ver se adiviñades a que se refire o que quere contar este home, o que lle fan unha entrevista sobre un suceso que aconteceu, el foi testigo. A ver se ímolo parar cando remata de falar na primeira parte, Moncho, e a ver se entre todos adiviñamos que é o que quere dicir este home. Adiante, Moncho, por favor, moitas grazas. Bueno, pues usted sabe lo que ha ocurrido, que ha pasado en este accidente. Sí, eran 6 motoristas que eran motos, mientras que chocaban un coche Era un chofer que se llama Marcos. Le dio un infarto de un ataque de corazón. Y luego se llevó a un hospital para una ambulancia. Y luego la policía está recogida. Sí, entonces, Hasta aí. Bueno, a verdade é que é un documento. Ben, eran 6 motoristas que eran motos. Escoitástelo? Fai falta poñelo outra vez con máis volumen. Sí, por favor. Con máis, con un pouco máis de volumen, Podes se pode poñer ser. máis volumen. Outra vez que oído, non? Sí, por favor, que non lo collemos A verdade é a que primeira. hai que atender ben. Se hai que entender usted sabe porque lo que ha ocurrido, que ha pasado en este accidente. Sí, eran 6 motoristas que eran motos, mientras que chocaban un coche Era un chofer que se llama Marcos. Le dio un infarto de un ataque de corazón. Y luego se llevó a un hospital para una ambulancia. Y luego la policía está recogida. Vale, bueno, hasta ahora. Fuerte aplauso, por favor. un aplauso. Le dio un infarto de un ataque al corazón. ¿Qué pensades que pasou? Non sei, vos tedes algunha teoría ou xa que hai público podedes falar, tedes algunha teoría do que puido pasar, non? Frases principales eran 6 motoristas que eran motos. Él están buscando por les nombres, se llama Marcos. El chofer era... El chofer le están buscando por les nombre. Desnobre. Y le dio un infarto de un ataque al corazón. Que opinades do que nos acaba de contar Nicolás Maduro e Freddie Mercury? Nicolás Maduro e Freddie Mercury non é a mesma persona. Ben, pois imos a ver se continuando co vídeo desvelamos un pouco máis do que puido ser. Entiendo. Al conductor que llevaba un coche le dio un infarto y chocó contra 6 motores. Así es. Y luego chocó contra el local comercial. Así es, que se alquiló un banco cuando se averió un poco. Vale, ¿y usted conoce a ese conductor? Sí, un tal Marco. Sí, ¿y de qué lo conoce? ¿Era por aquí, que venía habitualmente? O... La policía le está investigando por los nombres, sí. Vale, gracias. Un placer. Pues, no, a verdade é o talento sobrenatural da periodista por entendelo así a primeira, porque a verdade é que ela despois vai facendo Un resumen, tipo como fai C3PO en Star Wars, cando fala R2D2, que R2D2 di e o outro di, hombre, pues la verdad es que me parece mal que me digas esto, pero entonces ela entende todo e fai. A periodista en principio pensou un home cun aspecto normal. Sí. Ese foi o fallo. Ese foi o fallo. Este parece que estaba aquí cando Parece que estaba pasou aquí. todo. Dixo, vostede viu o que pasou? E el dixo, así é. Hasta aí todo E correcto. hasta aí todo ben, non? Entón pode dicirnos que pasou. E comeza. Eran 6 motoristas que eran motos. E a partir de aí todo mellora. A mí, recórdame sospeitosamente eran 6 objetivos en la puerta rompidos. O sea... Efectivamente, esa... Pode ser que haxa algún Pero a tipo de que te relación refieres con entre- 6 objetivos en la puerta rompidos? Claro. Coño, Marcos, o refiriste a- vídeo máis famoso antes de existir o WhatsApp xa existía ese O crimen vídeo. de Benvibre, Pero recordado. aquí- Eran 3 tipos de entecruces, non sei onde eran, pero creo que de entecruces. E hai un momento no que o tipo di
Deféndola con ansía en 1000 pedazos, Pero ti sabrías reproducirnos o momento este? Bueno, fala de seis adjetivos en la puerta rompidos. En la puerta rompidos. Vino cara a mí con una mano y con la otra. Con la máquina motosierra lo que es. Y en vez de defenderme a mí, defendió la moto. Acabo de defender la moto y se votó Manuel Domínguez. Non sei, a min... La moto, que eran 6 motoristas, que eran moto. Moto 6, eu penso que está a costa aí. Pode ser que haxa un paralelismo, a mellor este home foi o que viu realmente este fenómeno histórico, non? Pode ser, é moi boa apuntación, Pode que este sexa o tipo que sabe realmente o que son os adjetivos na porta rompidos, non? Pode ser. No, este é outro, este é o da... Este é outro. Sí, bueno, ese ponémoslo tamén despois. Entón, nesta sección da que os compañeros non saben nada nunca, esta era a miña sección, na que eu xogaba con vídeos e facía estes tan maravillosos. Tamén sacamos no programa unha vez a un tipo que lle timaran, unha tipa nun xuicio que lle timaran porque dicía que lle venderan unha ovella pensando que era un can. E o tipo dicía que lle vendera un can e levaron o can, o plató, era unha ovella. E según a pon a ovella no plató, fai o suposto can. E o presentador, no dejas nada al misterio. Ahí tenemos las imágenes. Pero para vos sos un estafador. No, 8.000 pesos. Y bueno, pero ¿qué pasa? Ella fue a comprar un perro y le vendiste una oveja. No, yo no le vendí ninguna oveja. A ver, para, quiero ver. Este es el aviso. Bedlington Terrier o perro oveja. ¿Esa raza existe? Miren lo que hay. Es un perro. Chico, nunca había visto esta raza. Es un perro. Es un perro muy importante. Es un perro fino, es un perro traído exclusivamente desde Inglaterra. Es un perro inglés. Claro. Inglaterra, ¿qué va a ser de Inglaterra? Pero si es de acá no va, el perro, de la orilla a la ruta. ¿Cómo lo come? No, y come pasto. Come pasto. Bueno, ahí está el problema. Que yo tenga parásito. Ahí está el problema. ¿Cuál es el problema? A ver. El problema, vos viste que hay todo un problema, todo un tema con las fulminaciones transgénicas y todo eso. Escúchame, si el animal está comiendo una comida indebida, por ahí tiene un problema genético y muta. ¿La podés apoyar en el piso, por favor? Sí. ¿Cómo te va? Bienvenido, Ezequiel. Hola. A ver. Le hubiese metido un poco de suspenso todo ahí. Ladra raro, digamos, ¿no? Y porque no es un perro. No es un perro. No, es una cuestión de idiomas. Ahora, es muy parecido. Es una cuestión de idiomas. ¿Me puedes poner una...? Es una cuestión de idioma. ¿Cómo de idioma? Y claro, el perro es inglés. El perro es inglés, ladran así, la raza ella ladra así. Y no es ese wow, ese wow, viste que tiene una fonética diferente. Es una fonética distinta. Que ladra distinto, así. Claro, ladra distinto. Qué caradura. Claro, bueno, pero para... Es un caradura. ¿Cómo un caradura? ¿Qué pasó? A ver. Bueno. No, disculpa, ya lo he hecho. A ver. Le voy a obsequiar gentilmente en demostración de que soy un hombre de bien, un caballero, un verdadero comerciante de estirpe. Le voy a obsequiar un dálmata. Le trae una vaca, boludo. Una vaca chiquita de los tres. Ahora, si el dálmata se convierte en cebra, yo no me responsabilizo. Maravilla. Pois neso xogaba eu na miña sección. A frase le hubiese dado un pouco de suspense. Eso é maravilloso. Antes de facer a ovella, que se durara un pouco máis. Que maravilla. Dios, que maravilla. Bueno, es un perro Encántame que a excusa é que viña de Inglaterra, non sabes? Todo o que ven de fora sempre é mellor. No, o can non ten nada, o can ven de Inglaterra e punto, sabes? Ai, que maravilla. Moi ben. Bueno, despois sempre, desde a miña sección, soíamos ir, se vos parece, por a orden que facíamos con Pedro Brandolín, por exemplo. Ajá, vale, o sea, Pedro. O sea, Pedro, que moito melloraches, non paro de decirlo. A verdad que moi ben, Pedro. Entón, Pedro sempre facía, verdad, unha pregunta galaica, non? Xa que non está aquí, pois debería la facer ti, Uxía. Sí, eu xa teño, Ah, vale. Sí. Vale, pois... Doulle, non? Pero